Hoxe temos o noso amigo Ángel de Ordes, que será o que pelexe polo bote nese minuto final. E se vos os da casa tamén queredes participar o Atrápame, xa sabedes, 618-388-087. Escribídenos e quen sabe se acabaredes pelexando por un bote como o que temos hoxe, que xa está en 44.600 euros. Imos, Ángel, Cifra fermosa, dá pa moito moble, dá pa moito forno, dá pa moita cociña, dá pa moito baño. Pero para iso vas a enfrontar, como sabes, a 5 preguntas. Por cada unha que acertes correctamente, levarás 100 euros. No caso de que faga pleno, que acertes 5, levaría o bote. E iso vai depender das 5 categorías polas que ímos preguntar, que no caso de hoxe, no teu caso, son estas que ves: actores, ollos, mestres, idiomas e instrumentos. 60 segundos e 44.600 euros, Ángel. Preparado? Vamos alá. Moita sorte. E tempo. Actores. Que famoso actor foi antes escolta e instructor de Sean Connery? Jason Statham. Non é correcto. Ollos. En óptica, en que grao se miden os defectos dun ollo? Diometrías. Non é correcto. Mestres. Serie catalá sobre un profesor de filosofía e os seus alumnos, disponible en agalega.gal. Paso. Paramos o tempo e xa coñecemos 3 das 5 preguntas. En ollos dixéchesme diometrías, non é correcto diometrías. Pero non lla dolexe. Que ahora. Acabáramos. Creo que xa está. Crees que xa? Creo. Xa che veo o ollo, o que tiña que ser. A ver se me acorda, Bueno, verémoslo na segunda volta. Intentemos coñecer agora que temos nas categorías de idiomas e de instrumentos. Continuamos, Ángel? Venga. Pois veña, máxima concentración. E tempo. Idiomas. Idioma oficial do Quebec. Árabe. Non é correcto. Instrumentos. De que país é originario o fabricante de pianos Schimmel? Italiano. Non é correcto. Actores. Paso. Paramos o tempo, entón, que xa coñecemos todas as preguntas, todas as categorías, e temos 20 segundos para cazar algún acerto. A continuación, vouche preguntar polos ollos, por ese termo que hai en óptica, en que grau se miden os defectos do ollo. Logo temos en Mestres esa serie catalá sobre un profesor de filosofía e os seus alumnos. En idiomas, importante, idioma oficial do Quebec. O Quebec. Donde queda o Quebec? Pois non sabemos onde queda o Quebec, vai dicindo idiomas polo menos, a ver se algunos pode cadrar. E en instrumentos buscamos un país do que é originario o fabricante de pianos Schimmel. Temos 20 segundos e continuamos. Agora ven a de ollos, así que bollo nunca mellor dito. Ángel, preparado? E tempo. Ollos. Diotrías. É correcto. Mestres. Paso. Imos a idiomas. Alemán. Non é correcto. Instrumentos, país. Alemania. É correcto. Actores. Famoso actor escolta de Sean Connery. Van Damme. Non é correcto. Mestres. Paso. Imos a idiomas. Francés. É correcto. Actores. Jason... Non é correcto, pero moi ben xogado. Ata aquí o minuto de Ángel, espectacular. Vaya remontada no final. E aí está, en 20 segundiños conseguiches 3 acertos. Só che quedou Steven Seagal, que era o famoso actor que foi antes escolta precisamente de Sean Connery, e Merlí é a serie catalá que podemos ver e que poden ver na galega.gal sobre ese mestre de filosofía. Parabéns, Ángel. 3 acertos, ou que é o mesmo, 300 euriños que van para Ordes. Moi ben xogado. Parabéns. E no próximo programa temos máis cartos no bote. Xogaremos por 44.700 euros. Gracias por estar aí. Non o perdan. Ata a festa.